Esta actividade que estamos a realizar aquí para os nenos de 5 e 6 anos consiste na práctica do fútbol sala, máis que na práctica, na iniciación o que é o fútbol sala para estes nenos, que se inicien, que coñezan un pouco a regulamentación que xoguen, que é o importante. O fútbol en particular, eu creo que a todos os rapaces destas idades, creo que o deporte maioritario, o que máis lles gusta. Entón, os beneficios son que practicar algo que lles encanta, eso é o principal, que estén contentos e pouco máis. En canto á actividade física, pois, nesta etapa actual, que é complicado o tema da nutrición dos nenos, eu creo que a actividade física é un valor moi importante porque lles fomenta hábitos moi saludables, a nutrición, a higiene, compañerismo, pero eso xa son outros tipos de valores que van intrínsecos ao deporte. Deporte, actividade física, como lle queramos chamar, é algo fundamental que debe formar parte da vida dun menor, porque, como comentábamos antes, fomentalles valores que non se atopan na rúa. Son valores de que convives con outros rapaces, intentas mellorar, crecer como persoa e como deportista. Eso eu creo que é o único que pode fomentar o deporte, por eso animo aos pais a que, sea cal sexa o deporte, que intenten meter os seus rapaces nunha actividade física.